Ben, boas tardes, noites a todas e a todos e benvidos a este acto de entrega dos premios Alfredo Vicente 2024. Premio que, como sabedes, trata de impulsar a redacción de artigos e reportaxes sobre temas de interés cívico e social nos distintos medios, a través das firmas dos xornalistas profesionais, por así decirlo. Entón, en este sentido, este ano houbo unha gran concurrencia de participantes, e a verdade é que o Tribunal constituído a efecto, no que hai representantes da Universidade de Santiago, da Asociación de Periodistas de Santiago, do Ateneo, tuvo un traballo arduo e duro para, digamos, otorgar os premios que de seguido vai a dar lectura Antón Porteiro como secretario do Tribunal e que, efectivamente, queremos, dende o Ateneo, agradecer a todos os que participaron, non xa neste ano, sino en anos anteriores, e, de alguna maneira, a seguir con este premio, porque nos parece que é moi importante que nos medios de comunicación galegos aparezcan artigos sobre temas de contido social, de contido cidadán, porque nesta época caracterizada pola desinformación e o bulo, é moi importante que os xornales e os xornalistas, de maneira rigurosa, contribuyan a informar a unha sociedade que require, efectivamente, unha información seria e fundamentada. Por lo tanto, Antón Porteiro ten a palabra. Boas tardes. Voy a dar lectura da acta de otorgamento do Premio de Xornalismo Cívico Alfredo Vicente 2024. Sendo as 12 horas do día 19 de novembro do presente ano 2024, reúnese na sede social do Ateneo de Santiago os membros do xurado do Premio Alfredo Vicente 2024, que a seguido se citan: don Francisco Candela Castrillo, presidente do Ateneo de Santiago, en calidade de presidente do xurado; don Francisco Rodilo Mardía, xornalista de representación da Asociación de Periodistas de Santiago; don Xosé Ramón Pousa Esteve, representante da Facultade de Ciencias e Comunicación da USC; don Manuel López Rivadulla Lamas, presidente da Federación de Ateneos de Galicia; don Antón Porteiro Lago, representante da sección da Sociedade de Información do Ateneo de Santiago; don Pedro Rodríguez Villar, gañador da última edición do premio. Procédese a valoración dos traballos, quedando o resultado por unanimidade do xurado da seguinte maneira: acórdase a outorgar o Premio de Xornalismo Cívico Alfredo Vicente 2024 a María Otero Mayán polo traballo Somos as esclavas deste siglo, publicada en La Opinión, na Coruña, o 3 de marzo de 2024. Destacable por adaptarse perfectamente ao espírito do premio, en conter unha temática cun fondo de implicación social e trata da emigración e o traballo. Que pasou? Que dije, María? Perdón, Marta. Decídese outorgar unha mención honorífica a Ángel Paniagua Pérez polo traballo El Chemex dispara las infecciones sexuales, publicado na Voz de Galicia o 26 de novembro de 2023, polo novidoso tema tratado, dándole visibilidade a unha temática pouco tratada nos medios de comunicación, así como pola cantidad de información descoñecida que ofrece. Sendo as 12:30 horas, no lugar e data ut supra, levántase a sesión. Ben, de seguido, por parte de don Xosé Ramón Pousa, en representación da Facultade de Periodismo e de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, parabéns a Marta e Ángel por ese traballo. Están aquí presentes con nós. Decir que son realmente dous representantes desa nova xeneración de periodistas
ben formados, preparados, con ganas de abordar con entusiasmo a profesión e, desde logo, con compromiso, non? A pesar dos tempos que vivimos, en donde o xornalismo está pasando realmente grandes dificultades, e é importante que cale na sociedade a mensaxe de que necesitamos medios fortes, medios independentes, medios que realmente podan dar credibilidade á información que necesitamos, non? En todo caso, no apasionante mundo do periodismo, existe un xénero que destaca, sobre todo, pola súa capacidade de brindar información detallada e exhaustiva sobre un tema en particular. Referímonos á reportaxe periodística, que son realmente os dous exemplos premiados hoxe polo Ateneo, non? Realmente é un tipo de texto, de contido, que vai moito máis alá da simple noticia e que se sumerxe no universo de datos, de testimuñas, de análisis profundas, para realmente dar unha información moi cumprida dun problema que se aborda nese texto periodístico. A verdade é que o reportaxe cada vez escasea máis, abonda menos nos medios de comunicación, porque é realmente un formato costoso e que exixe moito tempo, non? Tempo e dedicación, porque na reportaxe hai investigación exhaustiva, a base dunha boa reportaxe radica xustamente na investigación minuciosa e rigurosa do acontecemento, hai que recopilar moita información, son necesarias moitas entrevistas e a recollida de testimuñas para enriquecer os datos e, evidentemente, fan falta tamén datos certeiros, moitas veces estadísticos, que non son fáciles de conseguir. Eu creo que realmente na reportaxe está a esencia da credibilidade do xornalismo e eu creo que realmente o mérito destes dos traballos é moi alto dentro do panorama ao que estamos acostumbrados hoxe. Eu creo que simplemente por todo isto que hai detrás dos dous traballos, que son magníficos os dous, aflora realmente o merecemento do premio Alfredo Vicente, que foi un xornalista exemplar no seu momento, un pionero do que é o xornalismo profesional a finales do século XIX e principios do século XX, un profesional que tuvo que abandonar esta cidade expulsado pola Iglesia e que dende Madrid supo realmente reinventar o xornalismo profesional en España. A verdad que hoxe as cousas mudaron moito en moitos aspectos, pero se perderon moitas das virtudes do xornalismo tradicional, pero a esencia do periodismo sigue viva e sigue sendo absolutamente necesaria. E nestes tempos fai falta o rigor, a ética, o apego coa realidade social e o compromiso ao servicio cara ás comunidades e os colectivos desfavorecidos. Por lo tanto, eu creo que este é o obxectivo do premio e estes dous traballos son paradigmáticos xustamente do que buscábamos a hora de premiar o traballo dos profesionales. Eu creo que o convido a todos e a todas a que podades acceder a este contido que está na páxina accesible da páxina web do Ateneo de Santiago e simplemente darlle os parabéns. Como? Que están aí tamén. Bueno, sí, están distribuídos. Bueno, pero senón tamén cómodamente se pode acceder ao contido original. En todo caso, darlles o parabén por este premio e desexarlles un futuro profesional brillante o que apuntan de unha forma clara. Moitas gracias. Pois, sin máis, vamos a facer a entrega do premio Alfredo Vicente 2024, dotado con unha 1.200 euros, máis un recordo conmemorativo a doña Marta Otero Mallán.
Seguido, vamos a facer entrega da mención honorífica dotada dun recordo conmemorativo por parte do presidente da Federación de Ateneos de Galicia, don Manuel López Rivadulla, e a don Ángel Paniagua Pérez. Por tanto, Marta, esta palabra. Se me escoita ben, non? Bueno, moitísimas grazas a todos e a todas por vir, sobre todo grazas ao Ateneo por, bueno, en primeiro lugar, por ter a sensibilidade, non, de valorar pois un tema como é o das traballadoras migrantes, non, que agora mesmo estánse facendo cargo do rol dos cuidados e do traballo doméstico, pois con todo o que implica, non? Pois economía sumerxida, abuso laboral, porque, bueno, hai que ter en conta que para que a emancipación, digamos, da muller ao mundo laboral e do rol do fogar é posible porque alguén está facendo ese traballo agora mesmo. Mentre sigamos un pouco pois nese sistema, penso que o que podemos facer é pois ter isto en consideración e polo menos dende a parceliña que nos toca aos xornalistas, pois se podemos estimular que se fale disto e que non sexan invisibles, pois benvido sexa. Porque, bueno, sempre se di isto de que detrás dun home é unha gran muller, pero que detrás de mulleres e homes, a día de hoxe hai moitas mulleres facendo o traballo que eles non fan. Son mulleres grandes tamén, que penso que teñen todas as historias que merecen ser contadas. E, sobre todo, bueno, gracias ao Ateneo por convocar un ano máis este premio, que, como ben dicía Xosé Ramón Pousa, cada vez é máis difícil facer xornalismo, ou polo menos o xornalismo no que cría e que practicaba Alfredo Vicenti. Bueno, todos sabemos por qué, non? As un pouco perversións externas que un pouco comprometen a nosa acción, as novas dinámicas de consumo de información que parece que únicamente dependemos do clickbait, das visitas e dos temas un pouco bueno, podíamos chamalo un pouco xornalixo, non? Iso de consumo rápido e pouco profundo. Entón, que existan, bueno, pois entidades externas que espoleen, digamos, ese bo xornalismo que por vocación aínda penso que podemos seguir facendo, pois sempre unha alegría, así que nada, esperemos que siga desconvocando moitos anos máis este premio, que polo menos pois tamén incentiva os profesionais de sair ás veces desas inercias nas que nos metemos de facer ese xornalixo. E nada, pouco máis se pode engadir, deixo-vos co meu compañeiro, que tamén fixo un traballo magnífico e merecía tamén estar aquí, así que gracias a todos. Pois é o turno de Ángel Paniagua. Bueno, gracias ao Ateneo, gracias ao xurado por considerar este traballo que pretendía reflectir como están a crecer as enfermidades, as infeccións de transmisión sexual por prácticas novidosas dunha forma moi alarmante despois de que ao longo da historia se cobrasen tantas vidas, non? Eu viña no tren antes cavilando, os viaxes en tren dan para moito, ás veces incluso para moitísimo, cavilando sobre que significa o xornalismo cívico, que é o nome do premio, non? E pensaba que era un pouco redundante falar de xornalismo cívico, como falar de neve branca ou de, non sei, guerra peligrosa ou política teatral ou algo así, unha cousa que xa se dá por feita, non? Todo xornalismo ten que ser cívico, non pode ser de outro xeito. Viña pensando nesto porque como se vai facer un xornalismo sen contar os problemas da rúa, os problemas sociais, en fin, sen falar do que somos, queredes, sen falar dos puntos quentes que hai na sociedade. Porén, chegaba un pouco á conclusión de que este concepto quizáis estea máis diluído que nunca, non? Na facultade, nos primeiros días, espero que non me corrixa o profesor Pousa, falábanos de que as funcións dos medios de comunicación son informar, formar e entreter, non?
e asistimos como consumidores habituais de medios a como cada vez pesa máis o entretemento e como cada vez queda máis diluída a formación e incluso a información. Entón, se cadra, estamos nun momento non que convén reivindicar máis que nunca ese adxectivo que se daba por feito, o que a min me parecía de primeiras redundante, ese valor cívico do xornalismo, que eu penso que hai moitos profesionais da información que tratan de reivindicar co seu traballo diario e o traballo de Marta é un exemplo perfecto desto, e que, por suposto, tampouco se podería facer se non houvese medios que o acollesen nas súas páxinas, no seu tempo, nos seus programas. Polo tanto, sobre todo, máis que polo recoñecemento, agradezo a Ateneo ese papel de reivindicación e de poñer na sociedade algo que é importante que sexa reivindicado. Moitas gracias. Bueno, pois moi ben, de novo parabéns aos dous premiados e agradecendo a todos os asistentes a súa presencia aquí neste acto, pois damos con concluído este acto e de seguido, pois ás 7:30 da tarde, teremos a conferencia da Valedora do Pobo sobre traballo e xénero. Moitas gracias.